Preséntovos a Alejandro, un rapaciño de 13 anos que se estrea hoxe como danzante da festa da súa parroquia, a danza da Cervela. Que se sinte ao ter un fillo, Alejandro, que vai bailar por primeira vez aquí na festa? Super orgulloso, un sentimiento que non daría expresado en palabras. Como foi o de vir este ano aquí a bailar? Pois eu levo toda a vida que vindo a estas festas e vendo danzar aos danzantes. Como son de aquí, pois surgiu a oportunidade. Como é ese momento, esas primeiras clases? Eu xa levaba un par de anos ensaiando e agora hoxe toca demostrar os ensaios aquí na festa. Para cuando yo no esté, póngame una vela siempre, ocúpate de que no olvides. Clemente, danzante, que é como queres que te presente, verdade? Efectivamente, Explícanos un pouco as particularidades deste baile, desta danza. é unha danza que se centra en tería como dúas partes. Unha primeira parte que se centra en facer unha serie de reverencias pois a Virxe do Rosario. E habería unha segunda parte na que xa se integran o resto dos santos da procesión. Este ano facemos unha exclusiva que vamos ser 6. Despois de moitos anos. Que é Alejandro. Exactamente. Como foi ese momento de decirlle a Alejandro, oye, vente bailar con nós, ou foi el que dixo, quero ir bailar con vos? Foi un pouco todo, foi poñer a chispa e seguida prendeu a mecha. Temos unha canteira moi boa. Que significa esta danza para os veciños da Cervela? Pois é parte do noso patrimonio. Pois representando pois herdeiros de antigos membros de cada casa. Aquí na festa, na danza da Corbela, non soamente teñen protagonismo os danzantes, os homes, senón tamén as mulleres. Non contanos un pouco a particularidade da festa? Pois sí, bueno, desde hai ben anos xa, normalmente os que danzaban eran os homes, porque é unha tradición que se leva xa desde hai ben tempo, e as que levaban a Virxe, pois eran as mulleres. E como foi esa primeira experiencia de levar a Virxe sendo daqui? Que moi boa, moi emocionante, de verdade. Sí. Pura, ti que tes 83 anos, como son esos primeiros recordos que tes daqui da danza da Cervela? Precioso cando danzaba o meu pai e danzaba o meu irmão que lo están no cielo. Eso era unha divinidade. Alejandro, que tal foi? Xa remataste, como foi esa primeira experiencia? Moi ben, estou moi ilusionado por que salía todo tan ben. É todo perfecto, o corro, a danza, o paso doble. Primeira vez, e imagino que será a primeira de moitas. Sí, porque a última xa che digo que non é. Ai, a abuela de Alejandro, a ver que se sinta ver aí o neto bailando. Moi emocionada, nada máis. Que viva a Cervela! A que poder